pues aquellas basuras que nos vayamos encontrando en el camino. Así, muy bien. Pois xurde porque nos levamos desde o ano 2001 traballando o Camiño de Santiago como axencia de viaxes especializada, bueno, vendo que ano tras ano os peregrinos aumentan e que o camiño pois necesita pois unha sostenibilidade, pois entón empezamos a pensar que poderíamos facer nos como axencia polo camiño, non? Entón, bueno, pois unha das cousas que pensamos que podemos facer é difundir que a xente pois intenten non deixar terados plásticos, cabichas, papéis, o que sexa, no camiño, recollelo, dando exemplo, e, bueno, dando un pouco de difusión a toda a labor, a todo o decálogo que temos xa publicado de Camino Clean, donde directamente o que facemos pois é o que se chama sostenibilidade turística, non? Consumir produtos quilómetro cero, intentar, bueno, pois que haxa unha convivencia entre uns e outros, non exceso de ruido, etc. Temos máis de 30 persoas anotadas, bueno, trátase tampouco de que sexa un grupo moi numeroso, porque senón o mesmo decálogo que nos estamos practicando, pois o levaríamos en contra, non? Entón, bueno, trátase de ter unha labor, pois eso, de concienciación, de difusión, sobre todo. Bueno, sabemos que temos máis grupos no camiño, nosos e outros co que xa hemos contactado, que están para apoiarnos tamén. Entón, bueno, pois trátase de facer os 10 kilómetros que separan a la Bacolla de Santiago de Compostela dun xeito respetuoso e recollendo pois o lixo que atopemos no camiño. Depende da zona, pero podoche decir que levamos 3 e 4 furgonetas dalgunha vez de facer pois entre 10 e 14 kilómetros, de levar 3-4 furgonetas cheas de lixo. O sea que tamén teño que decir que en moitos casos non era lixo deixado polos peregrinos, porque cousas como un tambor dunha lavadora, obviamente eso non o deixa un peregrino, non? Pero sí é verdade que tradicionalmente pois levábase moita basura ao monte, non? Entonces en algunhas zonas atópase máis dese tipo de lixo ou incluso de algún botellón que outro, cousas así. Pero nos neste tramo concreto que máis pegado á cidade esperamos atopar menos. Cando vas, por exemplo, nos tramos da costa, ás veces, pois, o que ven do mar, non? Temos feito algún... E claro, aí o mar trae... Bueno, devolvenos o que lle mandamos realmente, non? Non inventa. Pero o camiño en xeral non é que este sucio, porque non podemos decir eso. Que pasa? Que unha vez que ti circulas o camiño, fixaste un pouquiño, un metro máis alo, entón aí podes ter algo. Pero non é un camiño en si, senón nesas zonas que quizás teñen máis bosque, que teñen un núcleo de población máis ou menos cercano, aí donde a xente pois aproveita e vai deixando algunha cousa, que bueno, esperamos tamén con esta labor pois transmitilo, e que moitas veces penso que son costumes das que a xente non pensa, non dan o que está facendo, e bueno, pois que non as continúen a facer.